Ben, pois iniciamos o pleno extraordinario de data 10 de decembro. Primeiro punto de aprobación de acta da sesión de data 22 de 2021. Algún voto en contra? Alguna observación? Nada. Punto número 2, proposta sobre cambio de uso da parcela da Escola Infantil de Celas. Imagino que hubiera unha proposta, pero solicitamos á Concelleira de Facenda e Urbanismo que nos informe acerca deste punto. Moitas gracias, señor alcalde. Bos días. O Concello de Culleredo é propietario da Escola Pública de Celas, así como da parcela na que se ubica. Preténdese a aprobación do proxecto básico e de execución do Centro Rural Dinamizador de Persoas Maiores con un orzamento de 233.263,80 euros, IVA incluído, e localizado na parcela da Escola Infantil de Celas. Consta no expediente UME de Medio Ambiente un informe emitido polo técnico municipal en funcións de arquitecto municipal favorable para a aprobación do proxecto constructivo no que engade en relación coa clasificación do solo. El suelo es urbano e está cualificado como suelo de equipamento docente, por lo que sería preciso el cambio de docente asistencial que precisa aprobación en pleno por maioría. Asimesmo, consta no citado expediente petición de informe xurídico á asesora xurídica, así como a redacción de dito informe inconcluso por faltar documentos, en concreto o cambio do uso obxecto deste informe. Con data 16 de novembro, a asesoría xurídica emite un informe favorable ao cambio de uso con respecto ao procedimento a seguir. O cambio de uso é posible por estar así previsto na lei e no informe favorable do xefe de Servicio de Medio Ambiente, Servicios e Obras en funcións de arquitecto municipal, polo que se propón a este pleno aprobar o cambio de uso da parcela da Escola Infantil de Celas de acordo coa clasificación urbanística do PEXON, que pasaría de solo urbano equipamento docente preescolar a outro uso de equipamento asistencial público e publicar dito acordo no BOP, no DOGA e remitilo á Dirección Xeral de Ordenación de Territorio e Urbanismo aos efectos de inscripción no Rexistro do Planeamento de Galicia. Moi ben, pois vista este punto, alguna intervención? Sí, señor Mourelle. Gracias, señor alcalde. Dende a Alternativa dos Veciños de Culleredo, gustaríanos saber o seguinte. Onde ten pensado ubicar as asociacións que a día de hoxe desenvolven as súas actividades nese edificio? A Carballeira vai desaparecer, xa que o proxecto que vostedes anuncian na prensa dá a sensación de que vai desaparecer e o uso do edificio vai ser un centro de día ou unha residencia de maiores. Que levará a xestión de dito centro? Moitas grazas, señor alcalde. Ben, non afecta a outro edificio, a obra, co cal as asociacións que están ocupando a escola unitaria, vamos a decirlo así, pois seguirán aí, salvo que nun momento da obra, por alguna cuestión de seguridade, pois non ten que facer. Isto é un edificio totalmente novo, non se contempla a tala de ningún árbore, en principio no proxecto, despois sobre a marcha, pois pode haber algunha modificación. E con respecto á obra, decirlle que é unha obra solicitada polos veciños e veciñas de Celas, solicitada por eles, a través dun convenio que hai cos Monte Mancomún, e o título do proxecto é claro, e despois, unha vez feito, pois a xestión é un equipamento municipal, co cal a xestión é municipal. De acordo? Logo conveñaremos coa asociación coas asociacións de Celas, o seu uso e o que vai, a particularidade que ten é que vai destinado a persoas maiores. O uso sería exclusivo deles, pero non afecta o edificio que hai actualmente en pé, o uso. De acordo? Non sei se lle... Sí. Señor Chouciño. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Mire, é unha boa noticia saber que este proxecto avanza. Gracias. O que se nos planteouse aquí é que acordemos aprobar unha medida que non é suficiente para que o proxecto vai adiante, pero que é necesaria. E conta cos informes favorables. O título da proposta é Proposta da Consellería Delegada de Urbanismo para cambio de uso da parcela da Escola Infantil de Celas situada no lugar de Celas número 11, referencia catastral, non a vou repetir, coa calificación urbanística do acordo PSOU que de solo urbano equipamento docente preescolar a outro
de uso de equipamento asistencial público. É dicir, solamente aprobamos hoxe aquí o cambio de uso da parcela. Insisto, medida necesaria, pero non suficiente para que o proxecto avance. Pero, por suposto, o BNG vai votar a favor desta proposta, que, como digo, é necesaria e non suficiente. Ben, ese é o camiño que nos gustaría que, aproveitando esta oportunidade que teñen aquí os membros do Goberno municipal presentes, aclararan para que a xente de Celas e de todo o Culleredo poidan ter unha idea de en que consiste e, sobre todo, cal é o fin que podemos agardar. E hai varias cousas que vostedes deberían aclarar. Dúas cuestións. No informe do arquitecto municipal de 21 de marzo, por certo, hai varios meses, advírtese: por todo exposto, entiendo que procede la aprobación del proyecto de referencia, pero que precisará informe favorable de ESO e precisará informe favorable de Augas de Galicia por la proximidad relativa del cauce dos Molinos. Ben, a pregunta é: están tramitados eses informes necesarios? Van poder someterse a licitación este proxecto no que queda de ano? Ou é que temos que agardar por eses informes? Sería ben, ademais, que vostedes expuseran ao público o proxecto, que todo o mundo pudera ver, e a maiores do que acaba de aclarar o señor alcalde respecto ás dúas edificacións, pois que a xente pudera velo, non? Eu, respecto a esta cuestión dos informes de se van estar tramitados a tempo para a licitación este ano, pois pediría ao Concelleiro de Obras ou a quen corresponde eses trámites que non lo aclaren. A outra cuestión é que hai que lembrar que as primeiras noticias que foron saindo na prensa, hai 4 anos, en 2017, decían que se trataba de un centro de día, eran claras cando falaban dun centro de día. A veciñanza de Celas está ilusionada, e toda a xente de Culleredo está ilusionada con contar con un centro de día público máis, en particular un centro de día no rural. O que vemos no título do proxecto é Centro Rural Dinamizador de Personas Maiores. Entonces sería ben que nos aclararan, porque miren, os centros de día están regulados no DOGA. Entonces deben cumplir uns determinados procesos. Como non podemos consultar o proxecto, pois non podemos verificar se efectivamente se cumpren ou non as exigencias. E insisto que solicitábase ou falábase sempre de un centro de día. Si queren, podo lerlle algúns dos apartados do que pon o DOGA das normas que ten que cumplir un centro de día. Non é simplemente facer un edificio. Nalgún momento tense falado de que había negociacións coa Xunta, ou así me parece lembrar desde o BNG, para que de alguna forma darlle a ese edificio que se proxecta a dotación necesaria para cumprir o objetivo de que fora un centro de día. Desde o BNG insistimos en que aproveiten a ocasión para poñer a toda a xente que os escoitamos con atención en que estado estarían esas negociacións se que efectivamente existiron en algún momento ou se hai algún camiño alternativo para esta edificación que se proxecta, para que chegue a ser realmente o centro de día que a veciñanza está agardando. E máis, preguntaríalles, teñen algún borrador, algún documento que podamos consultar de como se vai regular o acceso ás prazas de atención que se creen? Cantas prazas vai ter? Vai ter unha tarifa polo uso? Cal vai ser? Todo iso hai que ir preparando para que, se efectivamente pois o edificio está rematado dentro duns meses, pois que haxa unha previsión de como vai funcionar, dese funcionamento. Eso hai que regularlo, non? Entón, eu tamén, se antes pedía que o aclarara o señor de Obras ou quen leve aquela cuestión que preguntei antes, preguntaríamos desde o BNG tamén a Concelleira de Benestar ou a Concelleira Maiores ou a quen proceda, en este caso, que aclare estas outras cuestións que acabamos de aportar no segundo apartado. Moitas gracias. Ben, como ben di o título do proxecto do Centro Rural Dinamizador de Persoas Maiores, non ten nada que ver con un centro de día. Xa se explicou aos veciños e veciñas de Celas que estiveron nas reunións das diferentes asociacións cal era o motivo
de que fora un centro rural dinamizador e non un centro de día, que vostede apuntou perfectamente e que había que cumplir unha normativa demasiado estricta, e todavía nos queda esa fase de negociación dentro do momento en que se licite a obra cos veciños e veciñas que probablemente estén en disposición de xestionar eles directamente o que é o centro. Eu decía antes ao señor Mourelle que é un tema eminentemente municipal, pero que perfectamente, como outros centros cívicos e sociais que hai no Concello, se pode facer algún tipo de convenio ou acordo coa Asociación de Veciños de Celas para que eles os xestionen como así nun momento determinado non los solicitaron. E o feito de cambiar o nome a un centro rural dinamizador para persoas maiores é porque efectivamente para facer un centro de día habría que cumprir uns requisitos demasiado estrictos que a hora de elaborar o proxecto pois non creíamos que foran os máis convintes. Eso non é óbice para que no día da mañán se poida adaptar a calquera outra necesidade que poida haber ao respecto. Entón, as súas achegas, pois, lóxicamente, son achegas en positivo e achegas que xa se tivo en conta por parte deste goberno, que foron explicadas nos mesmos termos que eu estou explicando a vostede aos que solicitaron esa obra e, en calquera caso, unha vez pois se licite, porque o último paso que existía para que o Departamento de Contratación procedera a colgar no perfil do contratante pois era este, pois teremos pois as reunións correspondentes cos veciños que, como lle indico, xa saben perfectamente cal é a finalidade dese centro. De acordo? Sí? Sí, claro. Mire, pois eu creo que unha vez que vostede acaba de decir que os veciños de Celas están conformes e que estarían en condicións de... Están informados. Ben, que están informados. Ben, corrixo aquí a anotación. Pero, claro, o decir vostede que pasarían os veciños a xestionar o centro... Non pasarían, non dixen que pasaran a xestionar. Se valora a posibilidade no momento en que se mantiveron as reunións de que poideran facer unha xestión eles, pero que, lóxicamente, que vamos a tratar de ver, porque a liña que nos vamos a levar cos centros sociais vai ir noutro sentido, de aportar persoal, de aportar máis limpieza, de aportar conserxerías, etc., para non deixar esa responsabilidade nos veciños, pero ao mellor o seu uso, pois, e sobre todo con esta pandemia que todavía, por desgracia, non parece non desaparecer, pois que aboguemos por unha xestión máis directa dos centros cívicos a diferencia do que se facía anteriormente. Eu non digo que o vayan a facer, digo que había intención nun momento determinado de que eles o poderan facer así. En esas reunións, pois, efectivamente, pois estuvemos a actual Conselleira de Benestar, eu, a Asociación de Veciños de Celas, varios colectivos veciñais que ademais utilizan un edificio contiguo, etc. Pero son todo supostos que, lóxicamente, matizaremos e poñeremos en funcionamento unha vez pois teñamos esa reunión cos veciños para ultimar os detalles da posta en marcha. Sí. Non son feitos. Continuar. Claro. Mire, pero entonces ten unha data de previsión de posta en marcha este centro? Pero se o vamos a licitar, cando se licite, cando se faga e cando este feito, pois xa marcamos os plazos. Vale. Que non sei a onde... Vostede, mire... Vamos a ver, o vamos a licitar, vai a estar un mes colgado no perfil do contratante. Despois, aínda hai que facelo. Hai tempo para falar destes temas. Bueno, tendo en conta que hai 4 anos que leva falando do tema, non é unha cuestión trivial, non? Pois por eso se ten unha data de posta en marcha. Como hai 4 anos, señor alcalde, que senón non é un diálogo isto. Mire, vostede debe ser consciente que entre a veciñanza haberá xente xa desde hai 4 anos que está intentando planificar a súa vida de conciliación laboral e familiar por necesidades de plazas de centros de día, non? E a día de hoxe mesmo pode haber xente planificando esas necesidades. Carai, pois o que estará esperando é que efectivamente si se anuncia ou si se leva anunciando tanto tempo que se está facendo un centro de día en Celas, pois que o lóxico... Non é un centro de día, é un centro dinamizador de persoas maiores. Sí, pois insisto que toda esa xente estará levando unha sorpresa, señor alcalde. É máis sorpresa cando do que se fala é de que, bueno, vais a licitar cando se acabe o edificio, pois que non hai unha data, que non hai unha previsión. Non estou dicindo eso, digo que hai tempo mentre se licita e se executa o edificio
para chegar a todas esas conclusións. Bueno, pois, desde logo, a nos tranquiliza. Pois, Pero me non alegro temos máis que preguntar, porque tampouco vexo que haxa moito máis que responder. Moitas Moi ben, gracias. pois moitas gracias. Votos a favor da proposta? Unanimidade. Moi ben, pois moitas gracias. Levantamos así. Si no, básicamente leí la propuesta.